Boa tarde a todas e a todos. Unha vez máis, estamos aquí falando do sector naval galego. Non é que faláramos unha vez, nin dúas, nin tres, nin cinco nestos 4 meses, como decía antes Eva, que levamos aquí, eu creo que en todos os plenos de comisión se falou do sector naval galego, nun intento de que o Partido Popular se sensibilice e se conciencie dunha realidade a que ten que poñer fin, de que ten que empezar a facer política construtiva para o sector naval. O sector naval galego hoxe está paralizado. Está paralizado en Ferrol e está paralizado na Ría de Vigo. O sector naval galego agoniza, mentras o goberno galego mira para outro lado. Se dedica a prometer cousas que non se ven, a prometer remolcadores que non chegaron nunca, a prometer traballo que realmente non existe. A única realidade que existe hoxe en Galiza é que os asteleiros están parados, que os traballadores dos asteleiros están en desemprego, moitos nun ere, e que a prestación por desemprego rematando. O cal está levando o pobo galego a esa situación de pobreza, de miseria, de desemprego, de migración, que ten moito que ver con todas as iniciativas que se presentan neste Parlamento. Ten moito que ver co desafiuzamento, ten moito que ver con todo o que está ocorrindo neste país. O goberno galego debe aprobar xa un plan de actuación específico para impulsar o sector naval galego. Non podemos seguir falando dos problemas que hai na Ría de Ferrol, dos problemas que hai na Ría de Vigo. Xa é hora de que o goberno mire a Galiza como un país, porque, señores do Partido Popular, o seu problema é que non contemplan Galiza como un país. Para vostedes, Galiza é unha cesión do Estado. Como é posible gobernar un país se non se cree no país? Vostedes gobernan pensando nas necesidades do Estado, nas de Madrid, e, polo tanto, en vez de defender os intereses do naval galego, defenden os intereses do naval de Canarias, os intereses do naval de Andalucía, pero non defenden os intereses do naval galego. É importante, é imprescindible que o goberno defenda a construción do dique flotante para os asteleiros de Ferrol, que defenda, como non fixo ainda hasta ahora, que defenda xa de unha vez o levantamento do veto á construción civil en Navantia, que defenda o desbloqueo e todas as cuestións pendentes do Taslix para que se poda por fin construir en Galiza buques. A Xunta de Galicia debe defender o dique flotante de Ferrol como un proxecto estratégico del país, un proxecto xenerador de emprego, un proxecto, ademais, cun alto valor engadido e un alto investimento en I+D. Un investimento, o dique flotante de Ferrol, que ronda os 150 millóns de euros, e por 150 millóns de euros o Partido Popular e o Goberno están condenando a comarca de Ferrolterra a miseria e a migración. O mercado de carenas dos grandes buques non nos vale. O maior que temos en Galicia, Bazán, pero en ese mercado de carenas non entran os megacaseiros. Por lo tanto, é imprescindible, se queremos que Galicia teña futuro, nun sector que foi pioneiro en Europa, donde temos a mellor man de obra que están aproveitando ahora outros países, debemos de devolverlle ese valor que sempre tivo para esta comarca. Por outro lado, en Vigo, na Ría de Vigo, o naval tamén agoniza. Barreras, esperando, ten hasta o día 30 para conseguir esos avais. Que está facendo o goberno para favorecer, para que Barreras sea capaz de realizar, de conseguir esos avais para a construcción de flotel? Igual que en Barreras, así siguen os outros estaleiros da Ría de Vigo. Vulcano, tamén pechado. Freire, nas últimas. Os únicos que quedan son Cardama, Metalsit e Armón, que teñen traballo para uns meses. En total se perderon 13.500 empregos na Ría de Vigo desde o ano 2008, todos do sector naval. Directos, pois se contamos cos indirectos, son 27.000 empregos. E se contamos cos postos de traballo perdidos na Ría de Ferrol, no sector naval, estamos falando de 31.500 desempregados provintes do sector naval galego.
E para vostedes se axeita 31.500 é un número, pero 31.500 son persoas, son historias, son familias, é fame, é miseria, é migración, é a morte deste país, e vostedes non fan nada. Todo máis se ríen aquí e despois lle sonríen a señora Merkel e ao señor Rajoy. Si non se soluciona esta situación na Ría de Vigo e de Ferrol, vai ser tremenda e as cifras de desemprego serán escandalosas. Entre os estragos que está a producir esta nefasta crisis, hai unha que é dramática e vergoñenta e que a este goberno debería de sacarlle as cores e que é a crecente pobreza infantil. Un grave problema directamente vinculado ao deterioro do mercado laboral no noso país. En Galiza, segundo a EPA, hai 30.000 fogares sin ningún ingreso. A precariedade laboral e o desemprego de moitos pais e nais converteu a Galiza nun dos países da Unión Europea con maiores tasas de pobreza entre a población menor de 18 anos. Unha tasa de pobreza dos menores superior a que teñen os países bálticos ou Bulgaria. É imprescindible xa que o goberno de Galiza analice o sector naval no seu conxunto, que faga un plan de viabilidade para o sector naval tanto na Ría de Ferrol como na Ría de Vigo. É imprescindible solucionarse a cuestión da retroactividade. É imprescindible levantar o veto para a construcción civil en Ferrol. É imprescindible a construcción do dique flotante. A Xunta debe, ademais, pular por ter un sistema de financiamento galego que faga posible os avais para o sector naval que lle den garantías aos armadores para que podan iniciarse na construcción destos diques e na construcción naval. Non estamos falando, pois, de cousas aisladas. O que se está pedindo é que teñan concepto de país, que teñan concepto de que non están gobernando ningún chiringuito do Estado español, están gobernando un país que se chama Galiza, e lles pido respeto a este país, lles pido respeto ao seu tecido productivo, lles pido que desde o goberno defendan a Galiza, defendan o seu sector naval, defendan os seus investimentos. Non se entende por que Euskadi ou Asturias están aumentando o seu traballo nos estaleiros, mentras que Galiza esmorea. A legislación é a mesma. Por que Euskadi e Galicia van en aumento, non que se manteñan, aumentan o traballo dos estaleiros, mentras os estaleiros galegos morren de inanición? Por lo tanto, exiximos e instamos a Xunta para que construya no prazo dun mes. E decimos construya porque hai que volver a construíla, non hai mesa do sector naval. Desapareceu. Aquí hai anos que nadie se reúne co sector naval, que ninguén se reúne cos traballadores do naval. Por lo tanto, hai que construir no prazo dun mes a mesa do sector naval de Galiza, con participación das empresas, tamén das auxiliares que xogan un papel fundamental no desenrolo do sector naval galego, os sindicatos e o propio goberno. Deseñar e aprobar un plan de viabilidade para o sector naval galego. A Xunta debe garantir o financiamento e os avais bancarios precisos para a supervivencia do sector, con medios propios a través do IDAPE ou exixindo a Administración Central que o faga a través do ICO. E ademais, o goberno debe de informar a esta Cámara, como mínimo unha vez cada tres meses, do desenvolvemento dese plan de viabilidade, dos avances que está dando na marcha das iniciativas, do futuro do tax list e dos avais e da financiación para os avais necesarios para o desenrolo da actividade no sector naval. Pero nin os meus, nin os teus tampouco. O deixo aquí, contestaré despois as emendas, pero unha vez leída a emenda do Partido Popular, creo que sigue sin entender, señores, que Galiza necesita un goberno. Un goberno para Galiza, non un goberno para Madrid, apoiando a Rajoy en Madrid. Rajoy xa se apoian solo, apoien ustedes a este país, porque se non apoia o goberno galego, non sei que vos vai apoiar. Moitas gracias.